Bueno, pues estamos aquí en este Charlando de Audiovisual Peculiar. Es un programa que hacemos cuando queremos, cuando surge, y en este caso pues surge hacerlo en el Culturgal. Ímonos pasar ao galego porque estamos no Culturgal e hai que falar en galego no Culturgal, por suposto, e en xeral. E neste programa, que eu xa tiña ganas aí de facelo, está connosco Iria. Como estás, Iria? Iria, como che presento? Iria do Galpón Lab, Iria do Pontap, Iria de todo. Iria de todo. Iria Rodríguez. Pode ser Iria Rodríguez do Culturgal, bueno, o sea, do Pontap, pode ser do Galpón Lab, ou pode ser de Nube de Oca, ou profesora. E espero que próximamente doutora. Cantas cousas. Cantas cousas. Eu, a verdade é que a intención de traer a Iria era un pouco neste punto de profesora, porque despois imos ter tamén connosco a Pedro, para ver un pouco como é o audiovisual no tema da universidade, falar ben, tamén falar un pouquiño mal, por que non? Por que non? Pero vamos a desglosar certas cousas. Pero empezando por ti, Iria, con cal de todas estas cousas te identificas máis? Máis como profe, máis como emprendedora, máis como que? Difícil. Encántame facer os proxectos con Nube de Ocan, sabes que me encantan as campañas, os eventos, o lío en xeral, encántame, pero sí que é certo que eu non o sabía, pero gústame moitísimo ser profesora. Non o sabía ata que empecé a dar clase. A ver, en xeral, non sempre, pero encontras un feedback, unha identificación co alumnado, coa xente que está aí, que, non sei, é adictivo, é genial. Entón, agora mesmo, a miña intención, sí, é ser máis profesora que emprendedora e ir pouco a pouco, ir máis hacia a enseñanza e deixar máis o que é o tema emprendemento pouco a pouco, porque é unha droga tamén difícil de deixar. Eu creo que non se acaba de deixar de todo. Non, é difícil. Mira, logo avanzaremos un poquinho máis no tema da universidade, pero, bueno, nós temos unha peculiaridade entre ti e máis eu, que ademais de colaborar en forma de empresa, tamén en algún momento dado fomos a dar algunha charliña á universidade, da cual houve xente que fixo prácticas na empresa. Sí, é certo. E non tes a sensación de que moitas veces hai como moita xente válida que ao final dis, que pena, porque ao mellor non hai como tantas salidas para tanta xente válida en certas xeracións? Totalmente certo. De feito, eu creo que nós mesmos vímonos un pouco abocados a emprender porque nas empresas non nos querían. Queríamos demostrar que valíamos, porque de feito valemos, porque se podemos chegar a esta edade e todavía temos un emprendemento, é porque valíamos. De feito, cando viñeches a dar a charla á universidade, deume mucha rabia que casi todos os que se te acercaban eran os rapaces, porque todos os rapaces sí que foron a decir ei, mira, teño un proxecto, ei, mira, non sei que. E, sin embargo, as rapazas non deron ese paso. E deume moita rabia, porque, de feito, cando fixemos o primeiro examen, dinme conta que unha rapaza en concreto, que en clase non destacaba moito, nunca respondía as preguntas, nunca colaboraba, pero agora de facer o examen, a súa capacidade de razoamento, de crítica e de análisis era increíble, que cando lle din a nota dixenlle, pero nena, por qué? Por que tes medo a destacar? Claro, ese foi o primer parcial. O segundo parcial es que tive un 10 porque xa non lle deu medo e encontreime fai unha cousa como de un ano así e deu unhas grazas porque non se atrevía a destacar e dame moita pena de que esa chica por ter medo a destacar moitas veces, por ter poucas oportunidades, por ser un pouco máis tímida, non poida dar ou non poida demostrar todo o bo que é, porque é moi boa, pero ás veces non che dan a oportunidade. Xa meténdonos xa que nos leva hacia aí a conversa en canto aos, pois, o mellor, as profesións do audiovisual que están máis ou menos vinculadas a unhas cousas, ti pensas que na universidade está efectivamente todo o mundo como orientado a ser directores, directoras, e que ao final, pois, facendo un pouco parodia dese famoso vídeo meu dos cables, ou mellor, falta enrollar cables, quero decir que ao final hai como unha sensación de que a formación universitaria non é consciente da cantidade de profesións que hai no audiovisual que non solamente son os puestos altos ou de dirección ou de produción. Claro, é que parece que a universidade está como moi destinada, en xeral,
tanto audiovisual, como pode ser ADE, como pode ser enxeñería, calquer cousa. Parece que está só destinado a que temos que optar a un posto alto. Que pasa? Isto, por exemplo, é un tipo de filosofía que eu creo que temos, ou un tipo de instauración cultural que temos en España ou en Europa en xeral. Se vas a Xapón, este tipo de cultura cambia moitísimo. Eles entenden moi ben que para poder chegar a un posto alto, primeiro tes que pasar polos postos baixos, porque ti non sabes as necesidades que ten un posto baixo hasta que non o ocupas. E pasan cousas rarísimas, como que, por exemplo, pois, se tú non entendes os postos baixos, podes xerar problemas que non sabes que existen porque non has estado aí. O sea, pode ser por exemplos de outras industrias que non é audiovisual, por exemplo, en unha empresa onde entra un enxeñeiro e di que van a utilizar un tipo de almacenamento que é o just in time, e que solamente quere ter no almacenamento de 0 a un objeto, vale? Do que sea. E se os rodamientos cámbiase de 2 en 2, ter un e ter 0. Entón, cando ese rodamiento falta, tes que esperar 3 meses a que chegue o novo. Eso por qué? Porque esa persoa non ha traballado nun posto baixo, simplemente ha ido directamente a un posto alto. Problema que ten España e problema que tivemos, por exemplo, a xeneración millennial. Producimos moitísimos titulados universitarios e a lástima é que non existen tantos postos altos. Eso é, sí? De feito, eu creo que hai unha carencia, quizás nesa conexión empresa-universidade, non? E centros formativos que fan que se creen centros formativos alternativos. É dicir, nós mesmos ao final temos un taller ou talleres para achegar o audiovisual a certos sitios onde non é posible, porque realmente non hai esa conexión ás veces que facilita o acceso á empresa, non? Como poderíamos ao mellor mellorar eso, tendo en conta pois que só podes ir a unha universidade a facer unha charliña, pero tampouco podes dar clases como profesional, non? A ver, clases como profesional... Es que é moi complicado conseguir entrar a dar clases na universidade, porque requírenche ter o título, por suposto, universitario, porque se tes un título de formación non é válido, o cal non entendo, por exemplo, para profesións prácticas. E logo, que para optar, pois tes que ter moi boas notas, moi bo expediente, que ás veces non é necesario. Entón, optas a un concurso público e podes ser profesional, seres asociado. E non te pode importar o diñeiro. Isto tamén é verdade. Porque non é a remuneración mellor pagada do mundo, tamén é verdade. Falta desconexión? Sí, porque tanto no mundo audiovisual, como no mundo da publicidade, como no mundo de casi calquer cousa, se ti non tes profesores que han vivido no mundo laboral, que che poden aportar se non saben o que é unha empresa e te están a explicar o que é unha empresa? Aí está un pouco a conexión desa asignatura, un pouco que tamén vos une un pouco a Pedro e a ti, no sentido de empresa. Crees que realmente, isto xa son pedras contra o teu tellado, está ben ensinada a empresa ou fai falta ás veces máis que pois como gestionar unha nómina ou como facer ese tipo de cousas que se aprenden en enseñaturas como FOL ou así, como aplicar un pouquiño máis hacia os procesos nos que todos estamos moi pezo ao principio, que se empieza sendo autónomo, que se despois pasas a crear ou non, se queres sociedades, é dicir, crees que debería orientarse máis hacia os pasiños que hai que dar para emprender, ou como vai eso? Ou como mellorarías ti? A ver, é que o problema é que a universidade está pensada, eu creo, ou dende a miña opinión, está pensada como algo moi erudito no sentido de que non a enseñanza universitaria non está pensada para traballar senón para aprender de. Entón, é como un concepto de aprender por aprender, o culto á enseñanza ou algo así, non? Entón, sei que é certo que a introdución de unha asignatura, mellor dito, dous, como é organización de empresas e marketing, en casi todas as carreiras, como pode ser audiovisuales, como pode ser en casi todas as enxeñerías e demais, está un pouco pensada para facerlles a ver ao alumnado esa parte de como se haría unha empresa, que terías que ter en conta, un pouco como funciona e demais. Que pasa? Que son moi poucas horas. Non nos dá para ensinar, por exemplo, algo moi básico como o que tú dis, ler unha nómina, que sí que se dá en FOL. Eso dan, por exemplo,
pois en ADE sí que se dá as nóminas, en recursos humanos sí que se dá máis a fondo. Hai profesores, porque eu sei que hai compañeiras aquí no campus de Pontevedra na asignatura na carreira de publicidade que sí que ensinan máis o de as nóminas, pero a min non me daba o tempo para poder ensinar iso. Como se pode arreglar? É complicado porque a hora de repartir as asignaturas tes que facer todo o organigrama de asignaturas, tes que falar con todos os departamentos teñen que estar de acordo. Cada hora que lle restas a unha asignatura e restarlle unha hora a un departamento, por tanto, restarlle unha hora dun profesor, que eso repercute nun soldo. Xa, burocracia ao final, non? Vai É máis deso moi que de... complicado. Bueno, ao Ás final, veces sí. o sea, podes entrar nun temario, pero tampouco modificalo ao exceso, non? Eu podería modificalo ata certo punto. Hai como unhas RAs, o sea, uns resultados de aprendizaxe que eu teño que cumplir, que veñen establecidos por unha lei, unha norma que establece a universidade, e a partir de aí eu teño certa liberdade. Tal cual soy, que son profesora asociada, non teño moitísima, pero se a asignatura fora mía, tería un pouquiño máis, vale? Podes modificar cousas? Podes modificar cousas. Cantas? Ata certo punto. Vouche meter nun problema. Igual que comentamos que igual hai exceso de centros formativos e que sale demasiada xente, son a realidad, crees que no panorama audiovisual e gestión cultural, etc., hai como moito minifundismo no sentido de que todos estamos ao noso e hai como moitos pequenos, non digo poucos grandes, pero que hai un tamaño intermedio no que poderíamos optar a cousas xuntos, aí xurden un pouquiño iniciativas como o Pontap, e crees que ás veces costanos un pouquiño coller de chamar ao do lado de decir podémolo facer xuntos en lugar de ir por separado e poderíamos optar a cousas máis grandes? É que eu traballando no Galpón Lab, que a nosa idea era xuntar a cantidad máis grande posible de artistas emerxentes, de persoas que traballaran na creatividade, de poder crear lazos, poder crear un pouco de presión para loitar por cousas juntos, para non ter que pasar todos polos mesmos tropiezos ou algo así, porque non sei se a ti xa ha pasado, pero a mí pasoume moitas veces de que me roubaran proxectos por ir a presentalos a X sitio. Cantas veces che pasou por non facer ben un presuposto, por non presentalo a la persoa adecuada, cousiñas así. O que nos atopamos é que, vale, sí, colaboran contigo nun dos proxectos, pero logo prefiren montarse pola súa conta e intentar montar como o seu club en vez de pillar esa filosofía de imos a facelo todos xuntos. Eu non estou a ganar nada por intentar facer que todos o fagamos xuntos, solamente colaboración. Quizás os conceptos de UTEs, unións temporais de empresas, cousas así que se aplican ao mellor máis a sectores como a construción ou para proxectos que nós estamos ás veces como un pouco desinformados, temos un pouquiño de medo a poder facer eso polo que me poida facer o compañeiro ou porque se poida, pois dito mal e pronto, escarallar unha relación ou cousas así. E como que lle temos un pouco de respeto a eso, en outros sectores é máis habitual, non? É que noutros sectores creo que tamén como que a xente está como máis delimitada. Ti fas isto e fas isto. Pero nós como ao final facemos un pouco de todo. Facemos un pouco de todo porque eu podo dicir, eu só fago marketing, xamais me metería en diseño, pero ao final ás veces non te coa foto e co vídeo. Exacto. Eu só me dedico ao vídeo, pero ás veces toca facer foto. Pídenche e tes que facer, é un pouco así. Si, eu creo que ás veces o problema son os límites de ata que podo facer ou cal é a miña especialidade, e saber que é o que fago ben, e ás veces para poder facer algo máis grande tes que facer eso máis outra cousa, non? E aí é difícil repartir orzamentos, é complicado. E xa meténdonos un pouco máis nesa técnica que é, por exemplo, a contratación pública, por exemplo, que é un mundo que ao mellor pois tampouco se ensina ou sabemos que existen X fórmulas, non, de contratación, pero non acaban de quedar claras as cantidades, os pliegos, non, que ás veces son tan técnicos.
Crees que eso é como moi inaccesible, que realmente está ben porque tes que ter certa experiencia xa no que é na creación dunha empresa ou, por exemplo, unha traxectoria de autónomo para poder optar? Crees que está ben ou que realmente está feito a contratación pública para que solamente xente cun maior tamaño poida acceder? Depende, hai contratacións que está claro que están feitas para que só xente de certo tamaño poida acceder e moitas veces ao tipo de contratacións non digo que o sistema o sexa, pero ás veces como se sacan as convocatorias son un pouco opacas, porque ás veces non te enteras de cando saen, porque non se, o sea, sei que alguén vai dicir, pero a nosa obligación como cidadáns é lernos o BOE. Si, claro, eu todas as mañáns, cando desayuno, estou a ler o BOE todos os días, non é. O problema maior deso é que hai empresas que directamente teñen lectores de voz. Exacto. Ao final eu, ao millor, por ter que ejecutar, orzamentar e montar un vídeo, pois non podo ao millor ter ese tempo, o Claro. cual acaba facendo que efectivamente moita contratación pública acabe caendo no que está informado diariamente. Claro, hai empresas, canto maior é o tamaño, maior é a posibilidade de que teñan unha persoa ou unha empresa subcontratada buscando directamente todas as axudas ou todas as convocatorias que poidan sair non só no seu contorna, senón nas comunidades ou concellos que están pois incluso moi lexos. Pensa que a unha convocatoria que poida salir no Concello de Pontevedra sempre vaise presentar empresas de Madrid. Quen fan as empresas de Madrid aquí? Pois porque teñen o tamaño para poder afrontar isto e probablemente tamén máis tamaño implica unha maior poder de negociación, un maior poder de alcanzar economías de escala, que é comprar os produtos en máis cantidad para logo aproveitalos en distintos proxectos. Se teñen moitísimo persoal, tamén teñen máis facilidade para que esas persoas as teñan contratadas todo o ano se teñen varios proxectos, que é unha cousa que a min resultame moi complicado ter unha persoa contratada todo o ano, e ti o sabes, porque como vamos por proxectos é moi complicado. Peche e cortar, vamos a facer unha pequena pausa Genial. Seguimos agora con un bloqueciño final. Vale. Volvemos agora. Gracias. Estos aplausos son para nós, ves? Bueno, seguimos nesta conversa con Iria, que é un segundo bloque con Iria. Non hai imos ter aquí moito tempo, pero vou falar un poquinho do Pontap, non? Porque se algo nos leva hoxe aquí ao Culturgal e o Pontap, eu digo abertamente que eu son un caso no que o Pontap me deu cousas, xa non só por ter feito cousas no propio evento, senón tamén por cousas que saliron del. Crees realmente, despois de 13 anos do Pontap Store, cal sería un pouco a conclusión ou o que máis sacas de cousas positivas no teu caso e no que ves alrededor de ti? A ver, no meu caso, creo que todas e todos imos a estar de acordo, o mellor do Pontap é coñecer a Pedro. Isto é así, vou a ser un pouco pelota, porque Pedro é unha persoa da que estás aprendendo todo o rato, es que é o docente, non sei, sempre está aí, sempre te está a ensinar algo, a apoiar. No meu caso, concretamente, moitísimo, porque aparte na universidade eu heredei a súa asignatura, así que foi unha pasada porque deume todo. Aprendes moito con el, pero ademais, obviamente no Pontap encontras a moitísima xente coa que compartir cousas, deunos moitísima visibilidade, moitísimos contactos, que moita xente te coñeza. É unha experiencia moi guai. Eu que asistín a moitísimas ferias e mercados e demais, está moi ben organizada, sempre a xente está moi implicada, que eso sempre se agradece moitísimo. Non sei, dache visibilidade, non sei, a min, como me gustame o lío, xa o dixen antes, o poder estar facendo todo o rato cousas, participando en outros eventos, en outras cousas, e que Pedro sempre está a propoñer cousas, porque tamén lle gusta moito o lío, pois é genial. A mí aportoume moito, personalmente.
Facer aquí o ajuste que teña que facer aquí. Isto é directo, bueno, non é directo. Non é pero- directo, pero non Non pasa é nada. directo, pero como se fora. Que sabes que pasa, Ire? Que temos aquí, había que poñer unha tela gigante aí arriba O sea, para a luz que nos está entrando de cheo. bueno, ti és moreno, non pasa nada. Nos, Chego a estar eu aí e empastaba Sí. co fondo. temos o... Ahora sí. Gafas Ter que de sol? poñer a visera. Estábamos un pouco co tema do Pontap e as conexións un pouco que se xeneran. Eu, na edición que estiven bueno, pois con stand ali, sí que é verdade que dunha serie de visitas destas institucionais acabaron entrando os plenos dun concello, por exemplo, o cual xenerou pois unha entrada nos streamings dos plenos que xenerou outro concello, ou seja, é un caso que eu digo abertamente que se podería considerar de éxito porque saliu dali. Saliu dali, pero eu creo que ao final temos ás veces que o propio evento vai hacia un lado ou hacia outro, que difícil é como decir, vale, pois estas empresas sí, estas non, hacia onde ir, se tiramos máis hacia bueno, pois hacia unha parte máis artesanal ou mellor máis hacia audiovisual, máis hacia aí, ao final é difícil, non? Porque tamén tens que estar aberto a propostas que poden ser interesantes sen pechar portas a ningún tipo de empresa, non? A ver, esto xa o podo comentar como parte da directiva do Pontap, a elección das empresas para min é das cousas máis complicadas que hai que facer. Sí que é certo que nos dividimos en sectores, vale? Entón, intentamos que máis ou menos de cada sector haya un pouquiño de variedade e demais. Que pasa? Que hai en sectores nos que entran moitísimas propostas, en outros nos que non entran tantas. Por exemplo, tecnoloxía, enxeñería, TICs. Ás veces é moi complicado encontrar algo aí. Por que? Porque, bueno, pois por moito que nos mendan de que somos California, aún nos queda un pouquiño para chegar aí. Emprender nese sector é moi complicado porque require unha forte inversión inicial, a parte da idea que sexa original e demais. No tema artístico tamén ás veces é complicado, no de formación, bueno, imos tendo algo, pero hai moitísimo, por exemplo, de textil, complementos e demais. Eso sí que sempre encontramos moitísimo en moda. Tes que intentar encontrar un equilibrio e intentar ter un oco un pouco para todos, porque se metes moitísimo nunha cousa, xa estás condicionando que todo a asociación e todo o evento que ti dis vai hacia un lado. Non sería xusto. Cal sería o soño final dun Pontap? Así en plan a lo bestia. Ter moito tempo e moito diñeiro. Ese sería o soño ideal para non estar sempre aí ahogados cos orzamentos, cos tempos, ter un pouco máis de diñeiro para ter máis personal contratado e non só depender de voluntarios ou da boa fe que podamos ter a directiva, Daniel e Anabel, que son as persoas que se encargan xunto con Pedro da organización do Pontap. Ese sería o soño. Outro soño que realmente as empresas que participan, pois como a ti, como a min, como a moitísimos outros, pois que participamos aquí no Culturgar e noutros eventos, se impliquen moitísimo máis, porque sí que é certo que somos moitos, isto é unha crítica á asociación, pero non pasa nada, non todos nos implicamos da mesma maneira, entón ás veces sentes que predicas un pouco no deserto, desto de que queres facer cousas pero ninguén se sigue. Eu saquei moitas cousas do Pontap, como ti dis, saquei proxectos que iban de uns para outros. Non vou a decir que contigo saquei proxectos porque a ti xa che coñecía de antes e xa facíamos cousas xuntos de antes, pero sí que encontras a xente que quere facer cousas contigo e creo que todas as persoas que participan creo que deben de ir con esa intención de querer facer cousas tamén despois do Pontap, non só asistir e olvidarse. E xa falando un pouco do que nos toca, que o audiovisual e dos tipos de audiovisual, xa isto é un pouco máis personal, pero ti realmente que tipos de audiovisual consumes? Hai aí un debate sempre nas empresas que si moi corto, que si moi largo, que si moi non sei que si de fondo, que agora está o de que todos necesitamos ter audiovisual de fondo. Eu atopome sempre en que cando vou facer propostas sempre me din
y no puede ser un pelín más corto. E eu acabo dicindo, pero ¿dónde quieres que vaya esto? ¿Para qué es esto? ¿No? Ás veces hai un problema cas duracións e coa inmediatez e co rollo de todo xa e todo corto. Que opinión tes ti sobre isto? E a nivel un pouco do que busca ahora a empresa os tipos de contidos. A ver, eu creo que o contido corto sí que triunfou moitísimo, sobre todo despois post-pandemia, por así decirlo, que parecía que se iba a levar outra vez o contenido largo porque en pandemia tiñamos moitísimo contido longo, pero eu xa estou un pouco harta do contido corto, porque o contido corto ao final é unha generalidade, é algo que non se pode aplicar a todo o mundo, querenche dar como a solución nun contido corto e non a hai. Comida rápida. Sí, é comida rápida, a consumes, gustache no momento, pero logo te sintes mal, é exactamente iso. Hai un pouco diso, Pero eu consumo moitísimo e cada vez máis he volto moitísimo aos youtubers, he volto moitísimo ao YouTube a un vídeo de 20 minutos. Sí que he volto moito. Sí que é certo que no tema de como empresa a min gústame máis o tema longo, pero que se poida sacar como cachiños cortos, pero cachiños cortos que non te den unha solución, senón que sean como cebo para ir ao cachiño largo, ao tono largo, e creo que para min o ideal é entre 20 minutos e 50 como máximo, non me iría moitísimo máis. Creo que o gran reto é saber vender isto. Sí. Nós sempre poñemos o exemplo. Nós temos un podcast de 1 hora e media cunhas audiencias criminales, pero porque é super nicho. Sí. Falamos do Pontevedra. Entón, ao final é máis atinar máis no que se quere contar que moitas veces as duracións. E ás veces as empresas queren facer contidos virales sen necesidade de que teñan que ser virales. Eu sempre digo, a viralidade fixo moito daño, porque ti realmente, se buscas numeritos, como digo eu, ao mellor non tes que facer un tipo de contido ou outro. Non por ser corto vas ter numeritos. E ao final, bueno, os números é verdade que a xente os busca, pero que ás veces compensa máis meter cartos a campañas e a publicidade realmente que aos propios contidos, como digo eu, bustealos, non? Meterlle un pouco de gasolina e xa está, non? Sí. Vai un pouco máis deso que da duración en sí. Sí, é que ao final iso é unha herencia da filosofía ou da mentalidade da cultura americana na que buscamos resultados, e o medimos todo por resultados, sin importar o contido. E o contido é importante. Ti queres, o que ti dis, queres pois ter éxito. O éxito se mide pois na calidade, no tempo e no diñeiro. Se non podes por calidad, pon moito diñeiro, o sea, combina as cousas, no? Con ter das dúas cousas vas a ter éxito. Non podes medir que vai ser viral ou que non vai a ser viral, porque ás veces, e isto xa o sei como tema profesional, cantas veces como community manager curraste moitísimo un post para que intentar que sexa viral, non sei que tal, logo pos unha tontería, unha caída, unha chorrada que simplemente a pos por decir, bueno, pois aquí va porque eu sabía que publicar algo e non tiña nada mellor que publicar e vai isto. E zas, eso ten máis éxito que calquera outra cousa que tiñas planificada, que tiñas traballada e que tiñas estudiada. Non o podes prever. Esa é a maxia. Frustra ao final. Frustra moitísimo, pero a maxia moitas veces é que non podes prever as cousas, entón o que tens que facer é, ao final o que funciona é sempre a constancia, a estrategia, saber cal é o rumbo e ter os obxectivos claros. Ás veces consigues os números, sí, ás veces non, pero tens que pensar que se sigues con ese rumbo vais facendo correcciones, pero non podes perder a vista, porque senón é cando empezas a cambiar moitísimo, creas incoherencias e aí está o erro. Como che digo, eu agora mesmo consumo bastantes podcasts e case todos son de media hora, unha hora, e gústame. Ás veces porque é o que ti dis, son moi de nicho, porque veo moitísimo agora mesmo dun señor facendo torno durante horas e solamente un señor facendo torno e nin sequera fala. Pero gústame, tranquilízame e xa está. E outras veces pois non sei, debates, aficionéme ahora moitísimo a influrrealismo, que habla sobre
toda a trastienda do mundo das influencers, non sei, cousas que che atraen, que che gustan, e todo iso o escoitas. Eu escoito, por exemplo, nos trayectos Pontevedra a Cubi, Cubi Pontevedra, aí teño para escuchar 2 podcasts. O que está claro é que hai para todos. Sí, hai moitísima variedade, hai para todos os E gustos. como estamos fartos de facer podcast, estamos facendo un podcast. Esa é a clave. Claro. É a clave do asunto. Hai podcast a punta pala. Eu creo que é o momento do podcast tamén. E igual que no seu día houve outro tipo de cousas, pois mira, eu os utilizo de recordo, para falar ca xente que me interesa a min, e dentro duns anos decir, pois mira onde estábamos e como estábamos, non? Que pa iso xa vale. Bueno, Iria, imos ir pechando isto. Vouche facer unha pregunta complicada para pechar. Ti crees que é posible vivir da cultura? Ti que eres profe, necesitáchelo como tal ou realmente un complemento que che gusta? No caso de sí, creo que o que fai falta é constancia, non? Que nos podes decir aí por pregunta final? A ver, como punto final, eu empecé na ensinanza por un tema puro e duro de non morir de fame. Isto é así. Por qué? Porque era 2020, sí, era 2020, estábamos en xullo, máis ou menos, e todos os proxectos culturais e de eventos e demais que tiña planificado en enero, de repente hicieron zup, e non había retorno. As empresas todas das que era community manager tamén fixeron, bueno, pois imos suspender isto porque non sabemos, imos continuar, se non. Apunteime a todas as listas públicas que saíron e unha delas era a da Universidade de Vigo. Ata entonces, pois iba ben. Sí que é certo que seguín posteriormente co mundo da cultura, da creación e demais, porque sí que me gusta e sí que se pode encontrar saída, e o da enseñanza ao final é un complemento que espero que pouco a pouco vaya gañando ao tema de cultura, pero non porque non se poda vivir da cultura, senón porque gústame máis agora mesmo, necesita moitísimo tempo, que creo que se merecen ese tempo o alumnado para poder traballar mellor con eles e dedicarlles máis tempo. Por lo tanto, é posible mesturar. É posible mesturar, é posible vivir, pero tamén require moito esforzo, moito nivel de frustración e moita constancia. Bueno, pois esforzo e constancia. Quedámonos con iso e nada, Iria, moitas gracias por participar aquí. Vémonos por aí, a ver se hai que facer unha reedición desto dentro de 10 anos e ver onde estamos cada un. Sí, a ver, oxalá. Isto ya para o futuro. Pois nada, quedámonos con esta entrevista a Iria e seguimos por aquí, polo Pontap, a ver que nos dá este evento, que nos sigue dando este evento.